Cambados convídanos a poñer os lentes morados para ollar o mundo con perspectiva de xénero. Este é o eixo da campaña que impulsa o goberno local co gallo do 25N, o Día Internacional da Violencia contra as Mulleres. Desta volta, quixeron apostar por unha iniciativa en positivo. O que queremos é facer o foco, poñer o foco na violencia de xénero desde un punto de vista máis desenfadado. Unha campaña en positivo quixemos facer este ano e que o impacto sobre a población sexa pois quizáis máis levadeiro, por decirlo de alguma maneira, menos triste. Este novo enfoque busca sobre todo captar a atención de toda a mocidade para que tomen conciencia de que a violencia de xénero non é allea a ningunha xeración. A programación inclúe tamén varias iniciativas contando coa colaboración dos centros educativos. Está previsto tamén un parladoiro cunha muller vítima de violencia machista. Vai vir unha víctima real de violencia de xénero, anónima, a contarnos pois a súa experiencia e a tratar de divulgar ou de concienciar da importancia que ten que todos participemos na prevención da violencia de xénero. A programación inclúe tamén unha caravana morada que servirá de punto informativo e de divulgación. Nos informamos na caravana sobre os recursos que existen contra a violencia de xénero. Tamén hai moitas preguntas de coñezo unha persoa que é veciña, que sei que lle está pasando isto, como podo facer, podo denunciar, é anónimo, non é anónimo se denuncio, fago ben denunciando para ela, non. Ademais, o goberno local levará ao pleno da vindeira semana o novo plan de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. Antes tiñamos un plan de igualdade que era mancomunado de toda a mancomunidade do Salnés. Ese plan xa venceu na súa, xa está caducado. Se rematou a súa anualidade, creo que eran 4 anos máis un de prórroga, xa rematou e, polo tanto, imos a presentar este novo plan de igualdade que será, a súa aprobación inicial antes da exposición pública no pleno, como acabo de decir, do 24 de novembro. A fachada da Casa do Concello será a gran protagonista dos actos do 25N. Sobre ela vanse pendurar todos estes cartéis e os lentes morados, convidando á reflexión de toda a veciñanza. O propio día 25, como ven sendo habitual, tamén se dará lectura diante do consistorio a un manifesto.